Ola a todos, benvidos un día máis a Canle do Galego Mola. Hoxe estamos na cociña de novo, como podedes ver, traemos outra receita moi doada de facer e moi boa, xa o veredes. Imos facer unha torta de mazán que está na Canle de Isa Shopaholic desde fai 10 anos, polo menos, porque foi unha das primeiras receitas que subín por ali. Entón agora o que quero é facela un pouquiño máis saudable, con menos azucre, con outra fariña, con outro leite. De todas formas, aquí na caixiña esta que hai debaixo do vídeo vou vos deixar a ligazón para ir a outra receita, así tamén lle botades unha ollada. Esta non é unha torta de mazán bonita, que cando este feita quede moi fermosa, non, é unha torta saudable e ten así un aspecto como de torta tal cual. É verdade que unha vez feita e fría da neveira, pois podedes poñer por enriba un pouquiño azucre glas, ou mismo unhas poucas amendoas picadas, un pouco coco relado, o que se vos ocurre, o que vos guste, para decorala e facela así un pouquiño máis fermosa. Incluso marmelada, da que vos guste tamén, podedes estender unha capa así por encima. Eu fagoa sin nada. Esta torta facémola moi habitual na casa porque para picar entre horas e non ter moitos remordementos de conciencia é do mellor, porque sabes que estás comendo algo san e saudable sin picar nesas cousas que xa veñen prefabricadas, xa sabedes. Así que veña, imos ver os ingredientes desta torta de mazán. Os ingredientes que imos precisar son estos, mirade que sinxelos. Un vaso de leite, a que vos queirades, eu estou utilizando bebida de avena. Un vaso de fariña, a que vos queirades tamén, eu estou utilizando fariña de espelta ecolóxica, medio vaso de azucre, o que queirades. Isto é panela, pero tamén vos sirve o azucre moreno ou azucre branco, 2 mazáns e 2 ovos. E agora vou vos aclarar a medida do vaso, porque isto sempre mo preguntades. Dá igual se o teu vaso é grande, máis ancho, máis pequeno, unha taza. O importante é facer as medidas sempre ca mesma unidade de medida, valga a redundancia, pero se ti colles unha taza, pois pos unha taza de leite, unha taza de fariña e media taza de azucre. E se o teu vaso é máis grande ou máis pequeno, pois dá igual, faz o teu vaso, pero unha medida de leite, unha medida de fariña e media medida, medio vaso de azucre. Esas son as cantidades e dá igual como sexa o teu vaso. O importante é que uses o mesmo vaso para todo. Como vos decía antes, eu agora no meu caso aproveito que teña Thermomix aquí e vou mesturar aquí todos os ingredientes, pero sírvevos igualmente ca batidora de man de sempre. Xa lle botei o vaso de fariña e agora voulle botar o medio vaso de azucre, ou panela neste caso, como vos decía antes. A receita orixinal que está na Canle de Isa Shopaholic poñía un vaso de azucre. Madre mía, como cambian as cousas. Fai 10 anos un vaso de azucre víamolo normal. E hoxe penso nun vaso de azucre e dame unha volta casi. Mirad, eu poñolle medio, así, xa está. Os 2 ovos. E as mazáns que hai que pelar e picar. E sabedes o que é este aparatiño? Para quitarlle o corazón ás mazáns. Ti fas así, vaslle dando, saiu un pouco torcido, creo, bueno, turras para diante e quítache o corazón da mazán, velo? Olvideime de dicírvolo antes e a verdade é que eu engádolle un pouquiño de canela, gústame moito ca mazán, así que mirade, xa lle poño aquí dentro, ben de canela, que a min gústame, que teña ese saborciño a canela. Agora aquí tapamos e damos ya a mesturar, triturar, voulle poñer un minuto, por exemplo, aquí, e xa está. Esa era só a mezcla. Axudámonos dunha espátula ou lengua de gato. Mirade como quedou todo super ben batido, Pois vos facedes isto mesmo, ca batidora, co robot, ca Thermomix se atendes, vale? E agora, o mellor desta receita é que non leva forno, é
feita na sartén que teño aquí. E hai que buscar unha tapa. Eu non lle teño tapa a sartén, pero teño esta doutra pota, máis grande que a sartén, e axeitalle de maravilla. Agora hai de lo ver. Botamos unhas gotiñas de aceite de oliva, así xa lle chega moi pouquiño. E agora, con un pincel, cunha brochiña, estendémolo ben por toda a sartén para que non se pegue. Xa parece que está quente. Agora teño a cociña ao 8, case ao máximo, porque esta cociña ainda ten o 9. Pero bueno, mirade, vedes, xa está quente, que xa empeza a botar aí un pouquiño de fume. Daquela agora vertemos todo na sartén. Así. Estou aí ca zurde, non me dá moito xeito, para que vos vexades ben. Así. E agora tapámola. E baixamos o fuego. Voulle baixar a un 3 ou a un 4, por exemplo. 3, 4, depende da vosa cociña. E deixámola cociñar aquí, pois un bo ratiño, 10 minutos, entre un 3 e un 4, e vímola controlando, porque tense que facer toda como se fose unha tortita desas. O que lle sallen así uns globiños, xa é que está feita do outro lado, e haille que dar a volta. Pero agora eso, tapámola e deixámola cociñar aí. Vede as burbuxiñas, como vos decía? Isto é que xa está feita, Mirade, xa se separa ben, e daquela agora voulle dar a volta. A torta xa está, xa enfriou e agora poderíamola poñer na neveira. Xa vos decía, fría da neveira está boísima, de verdade que sí. Eu pa todos os días deixo así, non lle poño nada. Agora voulle poñer unha améndoa laminada, pois para que quede máis bonita no vídeo, porque estades vos aquí mirando e todo iso. Pero vamos, se non para todos os días, de verdade, para ter un recurso de merenda ou de media mañán na casa saudable, eu xa a deixo así. Pero agora, pois poñémoslle unhas laminiñas de améndoa, así sin problema, un coco relado, unha marmelada, como vos dicía, podedeslle poñer o que queirades. Hai marmelada de mazán que lle sentaría xenial, ou incluso de albaricoque, do que máis vos guste. Vou vos amosar o corte, xa veredes como queda de boa, Mirade. Xa vos digo que pa min sóbralle améndoa. A torta só está demasiado boa. E ben fría de neveira, que agora mesmo non está, pero bueno, é igual, eu doulle pa dentro mesmo. Quedo aquí acabando este cachiño. Espero que afagades, que mo compartades en todas as redes sociais e que me deixedes aquí o voso comentario. Biquiños moi fortes e vémonos o venres que ven. Chao, chao.